Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. Ven de ser nomeada Festa de Interese Turístico Galego e que a Feira do Viño o Rosal é punto de reunión para os amantes da boa comida marinada cos mellores caldos. O Verán Verán non podía faltar a unha cita como esta, así que ata ali enviamos a Antonio Blanco. Isto é o ambiente que se vive este fin de semana na Festa do Viño do Rosal, que se convirte na capital do viño de Galicia. Sempre está de festa. Temos máis de 300 festas gastronómicas, solo gastronómicas. E do resto, pois temos bastantes festas en Galicia e que a xente, pois o que lle gusta é sair á calle, celebralo, facer vida social e, dende logo, presumir dos nosos produtos gastronómicos, tanto enolóxicos como de gastronomía, que temos os mellores produtos. Que non se perdan a Festa do Viño de Rosal. Que a vindeira edición premio os 23 anos que será Festa de Interés Turístico Galego, co cal ten moito premio, moita máis importancia, pero tamén máis premio económico. Por suposto que sí, para nós é unha gran satisfacción contar con a noticia que nos acaba de dar a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro. Animar a todo o mundo que veña a feira a Festa do Albariño do Rosal, que veña a degustar os nosos caldos, que todo o mundo vai a marchar, non se vai a levar ninguna desilusión, todo o contrario. Pois un brindis. Hai que hai consumo porque non hai austeridade, é que a austeridade acaba con nós. Chipras xa dixo, ou bebender viño ou berbander da Unión Europea. E en Grecia hai moi bon viño. Que tal vai a festa? Ben, moi ben, acabamos de inaugurarla, unha botelliña, un pulpiño, uns calamares, moi ben, É a primeira vez que ves? Sí, la primera vez. Fantástico, una maravilla. El vino, la comida, todo fantástico. La gente, genial. Muy bien. No. Dende o pregón, de aquí non nos movemos hasta domingo a noite. El vino blanco es fenomenal. Fantástico. Sí, sí. ¿Y el pulpo? Pulpo está muy bien. De Tui. Estamos aquí ao lado, sí. Bueno, ela de Oporto. No, pero soy de Tui. Ala, tú tira todo. Estás bebiendo vino mientras trabajas. Porque ese brazo roto... E despois de abrir boca con estes viños, eu creo que xa é hora de comer algo. Un manxar o que non moitos saberían dicir que non. Os compañeiros de Radio Televisión Ferrol invítannos a asistir á Festa do Polbo de Mugardos. O Concello de Mugardos celebrou o sábado 11 de xullo unha nova Festa do Polbo, que acadou así os 25 anos de vida. Foi un evento se cabe máis especial que os 24 anteriores e a el acudiron non soamente veciños da comarca de Ferrol, senón turistas procedentes de toda España. As comunidades de Castela e León, Murcia ou Valencia foron algunhas das rexións representadas nun evento cada vez máis multitudinario e que convirte en pequeno o espacio escollido para realizar esta festa. Ata 8 asociacións mugardesas se deron cita este ano para facer esta celebración máis grande todavía. Durante toda a xornada traballaron sen parar a Sociedade Amigos da Paisaxe Galega do Seixo, o Casino Progreso de Franza, o Club do Mar de Mugardos, o Galicia de Mugardos, o Casino Mugardés, a Sociedade San Xoán de Piñeiro, a Agrupación Artística Cultural Rondalla Mugardesa e a Asociación Cultural Confraría Jesús Nazareno. O goberno local deulles a todos a benvida.
Sin duda, pues es un reto para todos, para los mugardeses, tener una fiesta especialmente bonita en su 25 aniversario, y ese es el reto que nos hemos marcado, ¿no? Que la fiesta del pulpo de este año pues sea especialmente bonita, especialmente pensada pues para que disfrute toda la gente que nos visita, y estamos encantados desde luego pues de que todo el mundo se sienta como en su casa. A particular forma de preparar o polvo nesta vila mariñeira encanta a todo o mundo. Frente á tradicional receita do polvo a feira, atopamos nesta festa unha receita protagonizada por diferentes especias que enriquecen de forma notable un produto autóctono e de moita calidade. E o non poder ir á playa, pois aproveitamos así as feiras gastronómicas. Coñecía esta festa vostede? Bueno, comentoume un amigo, entonces aproveitamos, moi ben, a verdade está resultando moi ben, a comida e a organización é moi boa. Pois está moi bon, está diferente a cando comemos normalmente, porque cando comemos normalmente casi sempre é a feira, e aquí fanno dunha forma especial que non o fan en ningún sitio, que é a mugardesa. Un polvo que cada ano cobra máis protagonismo e ten a capacidade de congregar a miles de persoas nun espacio emblemático como é a Praza da Constitución. Seguimos aquí no programa Verán Verán e seguimos tamén na Praza da Ferrería de Pontevedra. E se estábamos a falar da boa gastronomía de Galicia, non podemos deixar de falar dos viños galegos. Galardoados e famosos no mundo enteiro son os viños Martín Codax, e connosco está María Garrido, a súa directora de marketing. Moitas grazas por estar connosco neste primeiro día. Moitas gracias a vos pola invitación. Bueno, Martín Codax xa ten unha longa historia, pero empezou como algo familiar, o que pasa que agora xa tendes 270 socios. Sí, comenzou con 50 viticultores visionarios que tiñan moi claro que o que tiñan entre mans ese albariño era un viño que tiña capacidade de traspasar fronteiras e de competir cos grandes brancos do mundo, e así o fixeron 28 anos despois. Eu creo que eles non eran conscientes do que podía chegar a ser, non? Sí que teñan moitas esperanzas na proxección do albariño, pero é unha satisfacción para eles e para todos ver no momento, nesta situación, e como o nivel que acadou a empresa, non? 28 anos despois. Pero é que, ademais, evolucionando como fixéstedes, chegastedes a ter unha proxección internacional moi grande, porque xa estades en máis de 40 países de todo o mundo. Cal é a clave dese éxito? Pois a clave é a profesionalización e a búsqueda constante da mellora e da calidade e da excelencia. Temos que ter en conta que partimos dunha materia prima espectacular e inimitable, que é o noso albariño e as Rías Baixas, algo irreproducible noutra parte do mundo. Con eso, con ilusión, con moitas ganas, moita forza e con profesionalización na viticultura, na enoloxía e na comercialización, pois fixemos que de ese inicio de comercialización nun ámbito pois moi próximo, xa nos primeiros anos tiveron unha inquedanza grande de abrir fronteiras, non? E actualmente, pois eso, máis de 40 países, e actualmente o 60% da nosa produción véndese fora das nosas fronteiras. Bueno, pero o que está claro é que en Galicia somos de bo viño, así que terás que dicirme que fai Martín Codax para diferenciarse de todos os demais, porque sí que está claro que a marca nótase, pero que hai moitos outros. Pois a clave é buscar, sempre o digo, a orixe, é dicir, Martín Codax é un viño que sabe e cheira a mar. E cheira as Rías Baixas onde se fai, non? Cheira eses viñedos, teñen unha influencia tremenda da viticultura de estar próximos ao mar, non? Esa salinidade, esas brisas, ese cítrico tamén dos nosos frutais de arredor. O único que facemos é, en viticultura, traballar para conservar ao máximo e buscar a excelencia da calidade da uva, e logo os nosos enólogos tratar con moito mimo e con moita dedicación esa uva para que saiba e cheire a zona. Eso é o irrepetible fora. E se estábamos a falar de dar a coñecer o viño, ben podemos falar, e ti xa o nomeaches, do enoturismo. Vos, ademais, dades a posibilidade tanto de coñecer as vosas instalacións como de ver todo o proceso de elaboración do viño. Vos que sodes os que recibides a toda esa xente que o coñece, como os percibides? Notades que eso axuda a que a xente aprecie máis o viño? Claro que axuda, porque o enoturismo non é visitar só instalacións, sino que é entender por que os viños son como son. Entón, nós o que intentamos nas nosas visitas
poder darlle a experiencia completa ao visitante, a experiencia que este buscando, dende a experiencia máis lúdica a experiencia máis profesional. Por iso o que facemos son traxes a medida. Temos un departamento formado por 7 persoas especializadas en enoturismo que o que intentan é definir que é o que queres e ofrecerche esa experiencia única. Levámoste dende a unha experiencia lúdica e moi creativa e moi interesante que ir a mariscar coas mariscadoras da ría ou visitar todas as nosas bateas e coñecer as distintas embarcacións que forman parte da nosa flota pesqueira, ata vendimar con nós ou incluso facer unha cata moi especializada de proxectos de investigación ou das distintos produtos da gama da bodega. É dicir, dende a turismo vinculado á enoloxía dunha maneira máis lúdica hasta a profesionalización e dar o produto a medida dese especialista en viños que o que quere é ampliar o seu coñecemento. Pero que ademais non vos quedades só aí porque tendes un área experimental no que apostades pola investigación e o desenvolvemento. É clave. Fixemos fai 2 anos o 10º aniversario do noso primeiro proxecto que comenzamos no 2003 co viñedo de investigación Perredondo, porque sí que detectábamos que había moito coñecemento alrededor da enoloxía, pero moi pouco coñecemento alrededor da nosa viticultura galega, non? Sobre todo debido a ese sistema minifundista que forma parte da nosa idiosincrasia, da nosa cultura. Focalizamos todos os nosos esforzos en distintos proxectos de investigación vinculados cos maiores institutos tecnolóxicos e universidades como a Politécnica de Madrid. Todo eso o que fai é poder darche moita máis información acerca da materia prima para poder facer os mellores viños posibles. Sempre para un enólogo ter na paleta de colores distintas cores para poder facer a ensamblaxe do viño excepcional e excelente é moito máis sinxelo, porque eles non son magos, non son alquimistas. Co viño blanco, se a materia prima non é a mellor, non podes facer un gran viño. Entón, esa focalización do I+D na viticultura creo que é clave do éxito de Bodegas Martín Codax. Ademais, para todos aqueles amantes do viño, que está claro que temos unha cita xa marcada no calendario, que son as festas do Albariño. Que imos a poder encontrar ali? Pois festa, porque as festas son para festear e para pasalo ben. O que quixemos foi facer unha programación especial de Bodegas Martín Codax, tanto ampliando unha das datas dos xoves de Codax debido a que estábamos xa sen entradas en casi todos os concertos. Entón, o xoves 30 de agosto teremos un xoves de Codax máis na bodega con Sonoro Machine, que a recadación da taquilla irá destinada á Asociación Ingada, unha asociación que traballa con rapaces con déficit de atención, pero ademais tamén levamos a festa calzada. Entón, o xoves o venres teremos na calzada música en directo con Abela Sailas e o sábado e o domingo tamén teremos música en directo na calzada con Turocua, entre a 1 e as 3, para poder tomar ese viño de aperitivo antes de ir a comer, con festa, con música, con tradición, con innovación, con diversión. E xa o adiantabas agora mesmo, a verdade é que Martín Codax non queda só no viño. Eles están comprometidos co medio ambiente, pero non só co medio ambiente, senón tamén ca cultura. E tendes unha chea de actividades, xa non son as festas dos Albariños, senón todo o ano que relacionan o viño coa cultura galega e con un montón de actividades para todos os públicos. Non esquezamos que Martín Codax foi o primeiro, un trovador do siglo XIII, foi un dos nosos primeiros cantantes e poetas galegos. Entón, a selección do nome marca a nosa política de comunicación, a nosa política de patrocinio. Temos unha vinculación moi importante coa cultura e coa cultura galega. As actividades dos xoves de Codax, os premios Martín Codax da música. Acabamos de presentar tamén o festival Outono Codax Festival en Santiago de Compostela, que trae estreas dos Estados Unidos, do soul, estreas a nivel europeo, tamén nacional, durante os meses de setembro e outubro en Santiago de Compostela, e outras 1000 actividades coas que intentamos estar máis preto e máis cerca da cultura galega e promocionando eso, tanto de aquí como a fusión Codala. Bueno, pois xa o adiantabas ti, unha das vosas iniciativas máis importantes son os xoves de Codax, ese ciclo musical solidario que ademais reúne o mellorciño da cultura galega. Sí, ademais dunha maneira moi especial, porque moitos dos concertos son concertos de artistas que xa están traballando con esa formación tal cual, non? Digamos que 4 dos concertos son así, pero os outros 4 son os concertos que nos denominamos de fusión, que o que facemos é traer unha estrela de fora das nosas fronteiras para colaborar con a estrela galega.
Entón, durante 2 días, temos estes 2 artistas nun pazo que tenemos en Arbo, fan unha residencia artística na que nesa convivencia que van facer pon en común as partituras e os temas de uns e de outros e interpretan un concerto único, moitas das pezas en galego nas nosas instalacións, é dicir, son concertos que só van a ocurrir en Martín Codas porque foron preparados 2 días antes e non se van poder volver a repetir noutro sitio. O ano pasado foi moi divertido ver a Juan Perro interpretando un concerto íntegramente en galego excepto Semilla Negra. Neste caso, este ano contamos con Carmen París que fixo moitísimas pezas de Xavier Díaz en galego fermosísimas, teremos a Eliseo Parra tamén neste tipo de traballo, Martirio, experiencias únicas, diferentes e repetibles. Bueno, pois a verdade é que xa dan ganas de que chegue o xoves para ir, así que eu agora convídote a brindar conmigo polo Verán Verán, por Martín Codax e, sobre todo, polos xoves de Codax. Se algún despistado todavía non sabe o que son, Fernando García danos as claves para non perder o seguinte. Moi boas tardes, amigos de Verán Verán, moi boas tardes, Raquel. Saben algo vostedes máis típico do verán que as terrazas, a música e as postas de sol? Non, verdade? Pois hoxe, aquí en Martín Codas, conxugamos as 3, os xoves de Codax. A xente da casa, por que ten que vir hasta aquí? Pois nada, temos unhas vistas espectaculares, temos un bo viño, un bo espectáculo, entón nada, é un punto de encontro pois maravilloso, non? Para disfrutar eso de Martín Codas, que máis se pode pedir nunha tarde de xullo? Pois veña a disfrutar do viño, da música e do sitio, a verdade é espectacular, é unha maravilla, unha delicia estar aquí. Xente simpática, conocida, moi agradable, a verdade, moi ben. Saludos a Verán Verán e apuntadevos. A última vez que vin foi un ano pasado, ainda é a primeira vez que veño este ano, pero bueno, é un bo sitio, é un bo lugar para pasar os jueves aquí. Vimos todos os anos. Ah, sí? Sí. A todos os eventos. Pero todos? Todos. Desde hai 3 anos, todos os xoves, desde hai 3 anos. Moi boas tardes, Iria. Que tal? Iria máis conocida por Rosalía das Chousas. Sí, ou Rosalí de Choa, que é o nome afrancesado para cantante dos modernos. Madre mía, o sea que es Rosalí de Choa, a rapaza máis moderna dos xoves de Codax. De momento parece que sí, non é por presumir. Bueno, contanos, a primeira vez aquí no xoves de Codax? Sí, a primeira vez, e a verdade é que non esperaba tanta xente, un público tan divertido, a verdade que estábamos moi a gusto, dame pena ter que marchar. Pois desde os xoves de Codas despedímonos con este aire de modernidade. Os xoves de Codas, que modernos! E non deixamos de falar de música porque aquí volven os nosos artistas invitados de hoxe, Inculpados, que nos farán mover o ritmo das súas melodías. Un vuelo en la ciudad, otro día más.
Agora, desde Pontevedra, Verán, Verán, co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Denominación de Orixe Rías Baixas e Concello de Pontevedra. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón.